Na tempada 2004-2005, a Sociedade Deportiva Cruces celebra o seu 25 aniversario como club federado. Isto foi posible gracias ao entusiasmo e á entrega dun grupo de aficionados que non se conformaban con ver o fútbol na vila, polas festas da Piedade ou algún que a outro fin de semana. O nacemento do Cruces, algo tan importante, non tivo lugar da noite para a mañá. Xa en anos anteriores existía, ao redor do deporte rei, un certo movimento como nos conta o que daquela era párroco coaxuctor e un dos máis ferventes promotores. Bueno, había que comenzar por dicir que o primeiro campo de fútbol das Cruces foi na praza da igrexa, porque se estaban xugando rapaces ali, era o único sitio que tiñan, porque empezarase a facer os grupos escolares, e o pequeniño campo que había, suprimiron. Entón os rapaces xogaban ali. E recordo que o municipal, o Gumersindo, pois collías os balóns, collías as pelotas, rachabas, e un día chamei a atención e dixe, mira, que sea a última vez que lle prohíbes aos rapaces xogar na plaza, que pa iso é da igrexa. Así que tal, dixe, é que a mí mandan o jefe, pois dille ao jefe que fale comigo se queren, e se non que busque un campo de fútbol, que os rapaces en algún sitio teñen que xogar. Eu había falado daquelas con don Andrés, dixerme, se rompen os cristales, e non se preocupe don Andrés, se non hai cartos pagos eu. Pero os rapaces teñen que xogar en algún sitio. Depois dixeran daqui deste terreo, e falando co alcalde, visitábamos buscar unha subvención, e apareceu unha de 66.000 pesetas, creo que foi, 66.000 aproximadamente. Falamos cos propietarios, eu non sei ben como chaman, chamabanlle daqueles un chamboneiro, o 29-30 de Toiri, empezou a poñer trabas de que non era del, que era dos fillos e tal, e iso, se me deran outros a cambio que tengo lá, que era o señor Luis Ducur. Díxenlo, se va, entre como pide usted, e eu teño netos tamén, que lle vou a dicir? Pois, o que faga falta. Temos ido a xugar a moitos sitios sin un can no bolsillo, nin o cura, nin eles, eles eran os rapaces menos todavía, pero non había moito tal. Pero bueno, fomos indo máis ou menos para adiante, había que andar chamando casi polas portas os xogadores para que os deixaran ir, que eran outros tempos, non son os de agora, que agora que ni casi tenen que pedir permiso aos pais aos fillos. Eu recordo moitas anécdotas, sobre todo de José Benito Mosquera, que cando iba a dicirlle queremos un coche para tal sitio e tal, e con aquelas hornas súa dixo, teñen cartos. Bueno, xa veremos, se é igual, por iso léveno, se non nos hai, ainda teño para poñer o coche. E máis dunha vez tuvo que esperar para dar cobrado. Creo que xa contei a anécdota do de Berres, que quedáramos á volta de parar en Berres no Amparo, que era ahora a finales deste mes. Dixenlle, se ganamos ou empatamos, sí, se non, non hai festa en Berres. A volta, veña que querían ir pola festa de Berres, non señor, perdemos, non hai festa. Nada, xa está dito. Pero depois eu falei co perfecto Cacharela, que era o chofer, se eu voulle dicir que non é, que non é, que non é, pero este ao chegar ao Palme de Oca, tire para Berres. Efectivamente, eu non o faga que non cobra, pois ademais atende as consecuencias, pero ao chegar ali, tira para Berres, levou unha manda aplausos, unha alegría no coche que vamos, non hai diñeiro que o compense. O xente, eran aqueles tempos, estou falando polos anos 70, que porque eu xugaba sendo cura en pantalón corto, escandalizabas, e foron yo dicir a don Andrés, xa usted ten aí un cojutor, que tal, e xogan pantalón corto como os rapaces, mas é un escándalo e tal, dixo. Cando lo fai, por algo será, é maior, ben sabe o que fai. O sea que eso era o caballero de don Andrés. Depois, porque agora decides que as mulleres tamén son moi forofas do fútbol, pesar daquelas xa sabía, que acórdame xugando co Arzúa, estrenando o campo, e se non tornamos, vou dicir o nombre que total non é delito ningún, a muller de Barricote, e máis a nai de Pepe Tabuada,
comen o árbitro e máis os outros xogadores. Bueno, fixera unha falta destas tal, pero non era de morte, pero fora facer, así que xa daquela sabía. Sí, home, sí. Os de agora son como os galácticos do Real Madrid. Todo se trata de cobrar, pero sudar a camiseta, nada. A ver se os galácticos agora co Camacho entran polo aro e chutan un pouco. Pero malo a veces da xuventude dos chavales é que agora como que hai que facer un favor para xugar, non? Cando daquelas era ao revés. Era pedir o favor para que deixaran xugar a un. E co asunto de que me preguntabas dos Diablos Roxos e Ángeles Azules, por foi que xugábamos no campo ali do Palme de Cumeiro, bueno, de Carbia máis do Salto, que era dos de Cumeiro. E claro, un cura metido con demos roxos, eso non pegaba moito, non? E entón foi cando lle dixen aos outros, non, cambiamos, agora Ángeles Azules. E foi así, empezamos. Logo destas verbas, estaránse a preguntar se a rivalidade era só no eido deportivo ou existía tamén no teolóxico. O Cruces tomaría corpo como clube o 2 de xuño de 1979. A primeira directiva formada por Manuel Ángel Sánchez como presidente, Gonzalo Brea como vicepresidente, Juan Permuy como tesorero, Rodrigo López como contador, José Antonio Vázquez como secretario e Manuel Blanco, Carlos Mella, Fernando Permuy e Manuel Mella como vocais. Firman a acta de fundación do clube e desde ese momento póñense a traballar para facer do Cruces un clube importante. Os primeiros momentos da entidade estiveron cargados de moito traballo e sacrificio, como lembra Manuel Ángel Sánchez.